Hola, soy Carlos Alonso, profesor de Física y Química en un instituto de Vigo y autor de la página alonsoformula.com. Con ella aprenderás a formular. A través de sus explicaciones y sus ejercicios interactivos, verás lo fácil que puede llegar a ser. Esta es la forma en la que se presenta un profesor gallego. Se llama José Carlos Alonso y es uno de los hombres más conocidos por los alumnos de secundaria, y no solo por su larga trayectoria como docente, sino por una web, se llama alonsoformula.com. Allí aloja todo el conocimiento sobre formulación para jóvenes de ESO y bachillerato. Puede que les suene aburrido, pero a los alumnos no. Las visitas se cuentan por miles y más que por miles. Nos vamos en directo a Vigo. José Carlos Alonso, ¿qué tal? Muy buenas noches. Hola, boas noites. Cando empeza, José Carlos, esta aventura chamada alonsoformula.com, porque hai xa anos e anos, non? Sí, no, xa fai moito, dende o ano 2000 aproximadamente, cando empecé a elaborar esta páxina, que foi cambiando co tempo, foi aumentando. Ao principio era unha páxina un pouco máis reducida, só se refería á formulación inorgánica, e logo se foi ampliando pouquinho a pouco. A miña idea era, pois, trasladar uns apuntes que eu lle daba en unos folios aos alumnos para que repasaran a formulación nas clases, pois que o podelo volcar na rede para que eles puderan facer exercicios nas súas casas. O que pasa é que había que darlle interactividade para que fora atractivo, e iso eu creo que é o atractivo que ten a páxina, que lle plantexa exercicios e lles corrixe, e lle dice onde se equivocan, onde poden mellorar, etc. Ti sabes que, bueno, vou non dicir así, pero os que somos de letras, eu creo que para todos os que estivemos na escola, no instituto neste caso, a palabra formulación xa che pon a pel de moi mala maneira. Sí, eso é certo. A formulación é relativamente difícil, porque é aprender unha nova linguaxe, que ao principio sempre costa, como cando tes que aprender a música, pois saber onde están as notas, esos puntiños metidos entre unha serie de rayas, que significan, etc. Eso costa un pouco ao principio, pero hoxe a formulación a través das normas da IUPAC se fai moitísimo máis sencilla de cando estudiábamos na nosa época. Recordarás ao mellor aquelas tablas de valencias que tiñamos que aprendernos de memoria, e hoxe en día xa non é necesario eso. Con moi poucas cousas que teñan que aprender de memoria poden resolver o problema da formulación, e ese tamén é o éxito que ten agora a formulación, que é moito máis sinxela para eles. Ti que crees que atopan en alonsoformula.com para ter tantos miles de visitas? Porque é moi sorprendente, ainda que a ti non che gusta nada falar de visitas, porque son decenas de miles, en realidade. Sí, pois son moitas. Nos últimos 30 días poden chegar cerca de medio millón de visitas en todo o mundo, claro, porque ao estar volcada en internet, eso se estende a todos os países. Hai moitísimas visitas de Suramérica, de Centroamérica, etc. E, bueno, é unha satisfacción para min. Eu creo que o principal que atopan na páxina é a interactividade, que eles teñen unhas instruccións moi sinxelas que se lle dan en forma de normas teóricas, pero que despois nos exercicios eles ven a utilidade, porque ven, enseguida poden corrixir se o fixeron mal, se o fixeron ben, incluso lle detecta se poñen acentos, se non os poñen, se cometen faltas de ortografía, se o están formulando por unha nomenclatura máis antigua. O programa lle detecta e lle di. Entón, eso é algo que os engancha, que os atrae. E, por outra parte, hai que decir a verdad, que tampouco ten moita competencia, porque hai moi poucas páxinas que se dediquen a explicar a formulación e que teñan exercicios como esta. E hai que dicir que exercicios, interactividade, pero que tamén hai vídeos. José Carlos, de onde sacas todo este tempo para volcar coñecemento, para traballar nos que os teus alumnos e outros alumnos de outros lugares de España, como dixeches, no mundo, aprendan a través desta páxina web? Bueno, eu ao principio lle dedicaba moito tempo, porque eu era dunha cultura analóxica totalmente, e tuve que aprender a traballar no ordenador, tuve que aprender a elaborar páxinas web, tuve que aprender novas linguaxes de programación,
e iso levou un tempo. Eu son bastante autodidacta, busquei por libros, me asesorei con compañeiros que tamén lles gusta, son aficionados a la informática, e a verdade que me axudaron moito, e hoxe lle dedico moito menos tempo do que lle dedicaba antes. Ahora estou máis volcado, por exemplo, en unhas páxinas que estou elaborando con exercicios e problemas de física e química, tanto de la ESO como de bacharelato, porque iso tamén pode ser unha axuda para os rapaces para que podan, nos momentos que o necesiten, facer exercicios de repaso para poder superar a asignatura, non? Agora estamos a ver un dos moitos vídeos que hai na páxina, tamén no canal de YouTube. Por que os vídeos? Bueno, todos sabemos isto de que si entre libro e película todos vemos a película, ou a maioría, é por iso que hai vídeos, experimentos nesa web colgados. Bueno, empecé vendo as prácticas que vamos facendo nosotros. Moitas das prácticas que hacen aí de laboratorio son prácticas solutorias de selectividade. Entonces, é unha forma de que os rapaces poderan recordar antes dos exámenes que eran no laboratorio e precisamente podendo volver a ver a práctica. Hai algunhas prácticas que estiveron moito tempo colgadas aí e a verdade é que tamén non moito éxito porque teñen moitas visitas, non? Pero me parece interesante que se utilicen estes medios, incluso que eles, eu promuevo tamén moitas veces que eles fagan vídeos, que os presentan nas clases como traballos, etc., que utilicen estas novas tecnoloxías, porque son distintas formas de que te entre todo. O libro, que é unha ferramenta moi importante, e a pizarra, pero non é a única. Hai outras moitas formas como te poden entrar coñecementos, non? Que esta páxina teña tantísimo éxito significa que algo está a fallar nas aulas? No, en absoluto. Significa precisamente que se están novos campos, que a educación xa non é o que era, non se circunscribo a aula, xa non só se aprende o que vemos na aula, estamos aprendendo na vida, estamos aprendendo cando vemos televisión, estamos aprendendo en todos lados. E a ferramenta internet é unha ferramenta importante. Hoxe todos os rapaces teñen internet na casa. Nosotros, por exemplo, en varias asignaturas estamos traballando sin libros, con materiales que lles proporcionamos e materiales que están colgados en internet, e vemos que teñen esas ferramentas en casa, poden poñer delas. Entón, nos parece interesante. Igual que eu creo que xa non podemos vivir sin estas tecnoloxías de comunicación, digo que os profesores e profesoras non podría haber o proceso de enseñanza. Son fundamentales en todo este proceso. José Carlos, espero que me digas que os teus alumnos, a maioría, aproban, porque sabes que ese é un dos sanbenitos das asignaturas de ciencias, cando un porcentaxe moi alto de rapaces suspenden. Como vai nas túas clases? Pois sí, teño que dicir que sí, que a maioría aproban, e ademais con moi boas notas. Pero teño que dicir que o mérito non é meu, o mérito é deles, porque son moi bons alumnos. Nos ali no Politécnico, a verdade é que temos un alumnado extraordinario, eu estou moi contento con eles, e, bueno, pois creo que o mérito é deles. Estes últimos anos estamos notando os profesores que realmente están mellorando a atención que prestan nas clases. A mellor tamén é fruto da crise, non? Que as familias e eles mesmos se dan conta de que realmente teñen que traballar máis nas aulas, teñen que estudiar máis, teñen que prepararse máis, porque as dificultades que van a encontrar no futuro, pois así o necesitan, non? Hai que dicir unha cousa que non comentamos, que en alonsoformula.com non só hai formulación, vídeos e todo o que acabas de contar, senón tamén pódese consultar en varios idiomas. Sí, a páxina está, tanto a formulación inorgánica como orgánica, están as 4 lingas do Estado, e iso foi precisamente porque mo pediron profesores de Cataluña e de Euskadi que eles utilizaban a páxina nas súas aulas, pero como daban as clases en catalán e en euskera, pois solicitaronme que a ver se se podía traducir, e eu encantado lle mandei materiales para que nos traduciran e elaborei as páxinas en esos idiomas, e creo que, bueno, que tamén teñen moi boa acollida, non? Dicías hai uns instantes que o mérito de que os teus alumnos aprobasen era completamente deles, que sentían a necesidade de estar preparados, e me encantaba unha cousa que lle dicías a nosa compañeira da Voz de Galicia, Sara Carreira, que decías que era mentira eso de que os rapaces de hoxe en día non estén preparados, que están moi, pero moi preparados. Sí, pois eu
sigo pensando eso, que esta xeración é a mellor preparada, pero cando digo, non é comparando tampouco con outras xeracións de outras épocas, sino fixándome realmente nos retos que van a ter. É dicir, neste momento, a preparación destes alumnos é a mellor precisamente para os retos aos que se van a enfrentar. Nos, na miña época, eu estaba moi preparado para aquilo que me iba a encontrar despois da carreira, pero non estaba preparado para os retos que hai agora. De feito, por exemplo, tiñamos unhas deficiencias en idiomas tremendas, non? Ya da informática non digo nada, porque eso é capítulo aparte. Eu, por exemplo, personalmente, empecé a coñecer as calculadoras, o que era unha calculadora, destas que ya utilizamos pero sempre, non? E que as levamos incluso nos móviles, empecé a conocer cando empecé na facultade. Hasta a facultade eu non fixen unha conta sin calculadora. E hoxe en día, pois já digo, non podemos vivir sin estas novas tecnoloxías. E en eso os rapaces están moitísimo mellor preparados que antes, porque son os retos cos que se van a encontrar. Eu entendo que todo isto que ti estás a volcar nesta web tamén o aplicas na clase, é dicir, nesa web que é sinxela e máis interactiva, hai moito de didáctico. Ti como eres como profesor, xa que non te estamos a ver na aula? Sí, bueno, pois un pouquinho se leedes a páxina, pois vos dades conta máis ou menos, porque eu cando me plantexei facer a páxina me imaginei que había un alumno a outro lado da pantalla e que eu estaba explicando esa materia. Entonces, a linguaxe que procuro utilizar é unha linguaxe que tamén lles chegue a eles, e digamos tamén que toda a experiencia que teño nas aulas, pois un pouco, de alguna forma, tamén está volcada aí, nesa páxina. Costalle máis, José Carlos, a un profesor de ciencias chegar aos alumnos? De ciencias, por ser de ciencias? Sí. Non, eu creo que temos máis fácil, en realidade, porque a ciencia é atractiva, é dicir, as ciencias nos gustan a todos, porque estamos en contacto constantemente co medio natural, estamos en contacto con a materia e sabemos, además, moito deso, é dicir, moitas veces os profesores tenemos que, primeiro, indagar que é o que saben todos os nosos alumnos, para un pouco tamén ordenar todas esas ideas, pero sabemos moito de ciencias. Como se nota que te está a preguntar unha persona de letras? Seguro que estás pensando eso. Eu sería desas que iría a túa páxina web para entender algo. Non sei, José Carlos, se tes percibido ou che chega algo de feedback todas as persoas dos rapaces que se achegan a túa páxina, que che din? Sí, bueno, recibo moitísima satisfacción en ese sentido, porque moitos me escriben correos e me dan as gracias precisamente por haber volcado en internet pues toda esa información que lles é útil para eles, todos esos exercicios. Moitos me din incluso que lles axuda a aprobar, que aprobaron gracias a eso, entón se poñen moi contentos. Outros me din incluso que teño recibido algunos correos, e non unos, sino varios, de alumnos que decían que a física e a química en principio a consideraban a peor asignatura para eles, a que máis odiaban, e acabou sendo a que máis lle gusta. Entón digo yo, bueno, hasta que punto temos poder, non? A través destas tecnoloxías de información de influir tanto nos rapaces. Pero eu creo que todo isto que hai hoxe en día volcado, toda esta información, ainda se debería incrementar. Nós, os profesores, tamén necesitamos que se volquen materiais interesantes na rede, porque hai moito material interesante, pero necesitaríamos todavía moito máis, e para eso se necesitarían equipos de traballo, xente especializada que volcar esa información aí, non? Ti percibes nas túas clases, xa ao marxe desta web, na aula, que os teus alumnos se enganchan nas túas asignaturas, que están máis motivados con todas estas opcións que se lles ofrece? Sí, bueno, hoxe a verdade é que nosotros utilizamos moitísimo a rede en todas as asignaturas, é dicir, eu creo que hoxe en día os profesores actuales non seríamos capaces de traballar na clase prácticamente sin internet. De feito, cando se nos vai no instituto a señal de internet, estamos todos asustados, e agora que vamos a facer e tal, non? Algunos ya llevamos opciones a ver como podemos facer, porque traballamos realmente fundamentalmente a través da rede.
colgamos moita información, por exemplo, a Xunta ten un aula virtual que nos ofrece a todos os centros, onde podemos crear cursos e colgar materiales tamén. É dicir, calquer profesor pode ter a súa web que poda chegar a seus alumnos. Os alumnos xa non te entregan agora os traballos como antes, que ibas a casa con un montón de traballos. Non, os alumnos agora te mandan un PDF co traballo que ni siquiera teñen que imprimir na casa, non lle gastan tóner aos pais, e nós o recibimos no momento, non? É dicir que hai un montón de cambios en canto a como se traballa agora gracias a internet tamén nas clases. Pois para que despois se diga que non quedan docentes apaixoados pola súa profesión. José Carlos Alonso, un placer, moitas gracias e enhoraboa por este traballo. Boas noites. Gracias a vos por preocuparos por sacar estas noticias. Boas noites, hasta outra. Seguimos, se queres acertar nestos Reis Magos, imos